Boas a todos e a todas. Hoxe vamos a ver como se configura un documento de Word antes de introducir o texto. Na cuarta lapela de Word tedes unha pestana que pon disposición. Se nos vamos ao primeiro icono, vedes que tedes un icono que se chama márxenes. Un marxen é a distancia en branco que hai desde o final da folla ao inicio do texto. Temos diferentes márxenes: superior, inferior, esquerdo, dereito, vale? Teríamos esos 4 márxenes. Se pinchamos na pestana de márxenes, temos varios predeterminados con unhas distancias en centímetros xa predeterminadas ou podemos personalizalo. Se pinchamos en personalizar, a primeira lapela que nos aparece, que é a de márxenes, temos o marxen superior, que podemos modificar ou ben pinchando nas flechas de arriba a baixo, ou ben introducindo o número manualmente. Por exemplo, 3 centímetros. O mesmo co inferior, podemos subir e baixar ou introducir o número manualmente. Despois teríamos a orientación da folla, que pode ser vertical ou horizontal, que se aplique a todo o documento esta configuración ou que se aplique de aquí en diante. Se nos vamos á seguinte lapela, papel, vedes que podedes seleccionar o tamaño, a 4, que é o tamaño folio, a 3, que sería o tamaño que é o doble dun A4, ou tamén por milímetros, por pulgadas, tamaño personalizado, o ancho, o alto. Despois podemos modificar a orixe do papel, é dicir, que cando imprimimos ese documento que estamos modificando, o seleccione dunha bandexa ou de outra da fotocopiadora. E por último, temos unha lapela que se chama disposición. Esta lapela, vedes que podemos seleccionar os encabezados e os pés de páxina, pares e impares diferentes, a primeira páxina diferente, a distancia do encabezado ao borde, a distancia que hai do pé de páxina ao borde, que é o mesmo co anterior, o podemos modificar en centímetros, subindo, baixando as flechas ou poñéndonos o número. A alineación, que é onde aparece o cursor para escribir cando abrimos o documento de Word, pode ser superior, centrada, xustificada ou abaixo. Despois, se nos lle damos a aceptar, vale, esta configuración se queda como predeterminada. Que significa isto? Que cada vez que abramos un novo documento de Word, xa vamos a ter guardada esta configuración.